Temos que parar este proxecto da mina de Doade porque é un proxecto moi lesivo para o noso país. Trátase de extraer litio para alimentar a máquina da guerra, para a industria militar. Unha mina que vai ser xestionada por empresas foráneas que non van deixar ningún beneficio no país, pero que sí van deixar todos os impactos negativos, entre outros, as consecuencias de contaminación sobre os acuíferos, razón pola que esta mina xa fora desbotada no ano 2020. Por lo tanto, temos que continuar a presión política e a mobilización social para deter dunha vez por todas este proxecto. Con presión social e con presión política, en Galiza conseguiremos parar este proxecto da mina de Doade. Un proxecto altamente lesivo dende o punto de vista ambiental e social e que non vai deixar nada máis que espolio no noso país. Un proxecto que xa no seu momento foi paralizado e que conseguiremos volver a paralizar.